tirar do fío para traer ao presente feitos históricos que teñen moito que ver coas tradicións populares é fundamental para coñecer de onde vimos. Por iso, a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, en colaboración co Concello da Cañiza, a Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra e o Abade do Santuario da Franqueira, levaron a cabo un acto de rememoración histórica en lembranza da creatividade literaria de don Ramón Cabanillas, autor do Romance da Franqueira, e ao mesmo tempo de don Enrique Peinador Lines, pois se non fose polo empeño do empresario de imprimirlle galeguismo á tradición relixiosa, Cabanillas nunca tería escrito esa xoia literaria. Por ese motivo, e tamén para conmemorar o centenario da creación do Seminario de Estudos Galegos, colocouse un monolito no adro do Santuario da Franqueira, obra da Escola de Canteiros da Deputación de Pontevedra. O galego é o elemento que nos define a todos, independentemente do pensamento de cada un dos que esteamos aquí e dos galegos. Cada galego ten o seu pensamento político e ideolóxico, pero debe haber un denominador común, que é a cultura e a lingua, as tradicións que nos unan. Por eso, pareceu-nos moi oportuno que os romeiros que van acudir aquí a Franqueira a partir de agora entendan e saiban que un poeta que non era de Mondariz, en Mondariz traballou, non era do condado da Paradanta, senón que era de Cambados, Ramón Cabanillas, a instancias de Enrique Peinador, reescribiu o diálogo entre o Mouro e o Cristián que se escenifica aquí neste adro todos os anos. E fixo poéticamente, fixo en galego. Eso é unha maneira que tiña a xeración de Ramón Cabanillas e moitos máis daquele entón, que era tratar de galeguizar as festas. Galeguizar as festas, como agora reivindicamos a galeguización das administracións públicas, ou galeguizamos tamén o mundo das empresas, ou galeguizamos o que Cabanillas galeguizou no seu día, que é galeguizar os cimiterios, porque Ramón Cabanillas está soterrado no museo, no Panteón dos Galegos Ilustres, baixo unha lápida en galego, e Enrique Peinador está soterrado en Mondariz do Balneario baixo unha lápida en galego. Peinador foi un gran empresario de éxito que apoiou a cultura e a lingua galega, e Cabanillas traballou incluso para o balneario durante moitísimo tempo. Cando decimos que hai que galeguizar todo, dicimos que hai que galeguizar a parroquia dos mortos. As parroquias teñen dúas parroquias, non son unha. Hai parroquia de vivos e parroquia de mortos. O lamentable é que a parroquia dos mortos non fala a mesma lingua que fala a parroquia dos vivos. Se un vai a un cemiterio, mira que as lápidas todas están en castelán. E están en castelán as lápidas de quenes en vida falaron galego. Por lo tanto, Cabanillas escribiu un poema que decía en galego, agora e sempre, na vida e na morte. Galegos sempre, sempre, sempre. E esta é a idea que motivou esta homenaxe a estes dous personaxes e o recoñecemento a unha bella tradición mariana que é a da Vise da Franqueira, que nuclea a moitísima xente da contorna e, gracias ao abade, hai un espírito galeguizador da festa que nós queremos recoñecerlle e que queremos aplaudirlle, porque é unha maneira de ir creando fermento de identidade galega. E o señor alcalde, porque obviamente isto do Concello da Cañiza, porque tamén coparticipa deste espírito galeguizador que teñen as administracións públicas en todos os ámbitos. O etnógrafo Clodio González Pérez fixo unha intervención lembrando a historia do santuario e en particular do romance entre o Mouro e o Cristián. Como ocurre con outros santuarios, a orixe da Franqueira é unha lenda. Contan que xa existía antes da invasión árabe, que foi oculta por medo aos mouros, que despois descubriu unha vella, que andaba cogando no monte. É dicir, iso é unha lenda que se repite en moitos santuarios antigos.
Tamén a semellanza de, neste caso, de Santiago Apóstol, que cando traen os restos, como non saben por onde el quere que ir, póñenos nun carro de bois e deixan os carros ceibos, digo, os bois ceibos, e os bois, en este caso en Santiago, pararon onde está ahora a catedral. E aquí o problema era porque o monte era no linde entre Luneda e a Franqueira, e os bois viñeron coa santa, coa imaxe, para a Franqueira, por eso está aquí. Non exactamente aquí, senón antes estaba arriba, na fonte, máis ou menos. Bueno, a historia, coa documentación que ora xa, partindo da historia, coa documentación que se coñece actualmente, a primeira noticia deste mosteiro é do ano 1056, é dicir, vai para 1000 anos. Nesta época era da orden beneditina, pero no ano 1293 pasou á orden do Cister, a cisterciense, ata que desapareceu coa desamortización religiosa. No 1836 desapareceu. Agora onde estamos, isto era o claustro, por exemplo, quedan restos das construcións, é o que queda, a parte da igrexa. Supónse que a imaxe da Virxe recibise culto dende antigo, favorecido ese culto porque estaba no camiño real de Ourense, de Castela, Ourense, Tui e Vigo. É dicir, para a Franqueira, o que se abrise a estrada xeral a mediados do século XIX e que veu pola Cañiza foi terrible, porque deixou de pasar por aquí e quedou fora das comunicacións. Antes non era así. Por aquí viña o camiño real e ao chegar máis a unha parte, un camiño ia cara a Tui e outro para a zona de Vigo, Pontevedra. Non só había devotos daquela que viñan eles, senón tamén había o costume de persoas que cando estaban a piques de morrer ou estaban moi enfermos, pagaban a outro para que viñese aquí. Ora non me lembro exactamente a data, pero é do 1400 e pico, hai un caso en Lugo que no testamento deixa que vayan por el a Franqueira. E outro, que sí, ese teña aquí o nome del, no ano 1361, un veciño de Ribadavia que deixou no testamento que mandaba ir en romería por min, un home ou unha muller con oferta e con candea a Santa María da Franqueira, e que a candea sexa da altura da súa altura, da altura do alto que tiña el, como aínda é agora. Juan de Viñafame, que é o historiador daqui, o primeiro historiador, no compendio histórico de las milagrosas imágenes de la Reina de los Cielos y Tierra, publicado en 1740, afirma que esta imaxe foi trasladada da capela que está onde está a fonte, foi trasladada, repito, o ano 1393 para o mosteiro, para aquí, venerándose dende entón sempre aquí. Aquí hai unhas danzas que se celebran diante da Virxe, cando sai aí diante, e van danzando como danzas que tamén se poden ver noutras partes. Antes, estas danzas eran homes únicamente, non eran mulleres, agora son mixtas. Entón, había parte, a mitad dos homes tiñan que ir vestidos de mulleres, pero eso pasa en todas as danzas religiosas, que non podía haber mulleres. E ainda hai fotografías da Saínza, en Ourense, ou por aí, en que aparecen todos homes, pero a mitad vestidos de muller. O primeiro milagre que conta daqui da Franqueira é de unhos que estaban captivos presos en Arxel, e que estando ali pedíanlle á Virxe da Franqueira que os liberase. Os mouros non lle facían caso, pero dixeron vai a ser que sexa certo, e colleron e atáronos con cadeas e meteron nunhas arcas, e os mouros dormían en riba. Pero unha noite apareceron todos aquí na Franqueira, os que estaban presos, os cativos e os mouros. Ese é o primeiro milagre que conta este libro, e é no que se basea a representación do mouro e o cristiano. Dous ilustres membros do Seminario de Estudos Galegos, Enrique Peinador e Ramón Cabanillas, acordaron redactar outro texto, que é o actual. Nesta época, o poeta cambadés
Ramón Cabanillas, non só pasaba tempadas no balneario de Mondariz, senón que ata chegou a ser concelleiro en Mondariz. O abade da Franqueira, Xavier Alonso, recordou os motivos que levaron a Ramón Cabanillas a peregrinar a Franqueira, así como a relixiosidade que imprimiu toda a súa vida. Acusado dun mal do corazón, fixo promesa a Nosa Señora, e unido aos peregrinos que proviñan das beiras do Tea, no remanso do balneario, foi recollendo, como unha esponxa, o que percibía polos sentidos. Así, as cantigas de Andar o Camiño, que despois escoitaremos algunhas no seu canto, adquiriron un novo xeito, e da mesma o romance do Cristián e o Mouro, que dende séculos viñase representando na Romaría como se o estudiara no seu tempo Vicente Risco. Cabanillas estaba afeito a recadar no seu maxín leituras da infancia cando ía ás clases de latín cun abade preto do seu Cambados natal, así como os 4 anos de seminarista en Compostela. A relixiosidade, asemade doutros infindos temas que esbozan a súa inspiración, lendas e amores, costumes e modernidade, compromiso social e agrarismo, migración e identidade da terra, saudade e fe. Esta relixiosidade aparece espallada na súa obra facendo da cercanía con Deus un leitmotiv do seu ser máis íntimo. Os versos que dedica a Virxe da Franqueira así nolo demostran. Xunguida a sinxeleza da alma máis nobre do labrego e do mariñeiro, do emigrante, da viúva e dos cativos, e ensalza as cotas máis fermosas da pregaria orante diante da Virxe. Don Ramón rematará a súa peregrinación literaria escribindo nunha ceda do mosteiro de Samos e que se plasma nunha obra impresionante. E pide aos seus que ao finar sexa soterrado co hábito da Orden de San Francisco. Neste adro onde hoxe estamos, as parroquias que visitan nas Pascuillas en pregaria rogativa camiñan un lento percorrido na romería da Natividade a Virxe da Fonte no seu carro de labranza. Son símbolo da comunión, do traballo e da vida da familia, do eido e da mantenza coa fe dunha muller, María, que se fai tamén galega, faise unha coma nós, camiñando o noso carón e vivindo a nosa vida. O secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García Gómez, recordou a conmemoración do centenario do Seminario de Estudos Galegos e do significado que a Franqueira ten no cerne da vida dos milleiros de romeiros que acuden cada ano ao santuario. Conmemoramos dentro do centenario do Seminario de Estudos Galegos esa peregrinaxe, ese lugar que eles tiñan de ir aos sitios de referencia e de culto de Galicia. Non podía ser de outra maneira case que estuveran aquí. Dende Mondariz Balneario, con Enrique Peinador, que de algún xeito auspiciaba e sufragaba todas estas iniciativas, e a gran figura de Ramón Cabanillas. Evidentemente, Cabanillas moi pronto se deu conta da forza etnográfica, histórica, que para a historia de Galicia tiña todas estas cousas que estaban pasando aquí, as coplas, as danzas, a tradición á Virxe da Franqueira, e iso fixo que os grandes intelectuais da Galicia do momento, igual que hoxe en día, pois teñamos que renovar a admiración ante un templo, ante un culto, ante un medio, unha xeografía, un lugar verdadeiramente admirables. Dicíanos antes, facíanos referencia a un dos cadros que polo menos a mí máis me impresiona na tradición pictórica galega. Eu creo que hai poucos cadros tan galegos e con tanta forza como o da Virxe de Franqueira, que pintou Soutomaior e que aínda hoxe está no centro galego de Bos Aires. Esa forza, eses bois empuxando un carro co símbolo da tradición mariana encima deles é algo verdadeiramente admirable. É algo que nos fai sentir orgullosos como galegos, que nos refire, que nos fai viaxar á forza que levamos no noso ADN
xa moito máis alado, que pode ser unha devoción religiosa, que tamén está aí, senón a admiración polo propio, polo cerne que parte das nosas terras, destes montes e destes lugares, non? Por lo tanto, pois non me queda outra que dentro da Xunta de Galicia, da Consellería de Cultura e Educación, pois congratularnos de que as administracións aquí cooperantes e que aquí facemos o posible para que este emblema en pedra quede para sempre marcando esas efemérides, pois nos digan que aquí moito máis alá dunha devoción religiosa, moito máis alá dunha peregrinaxe religiosa, está un cerne intelectual da nosa xente, e da nosa vila e da nosa forma de entender Galicia como galegos, cunha cultura propia, cunha lingua propia. A partir de agora queda aquí exposto para os milleiros e milleiros de persoas que visitan este santuario e este adro ao longo dos anos e ao longo dos tempos, para que así o saiban todos canto veñen e todos canto detrás nosa han vir. Esas xeracións vindeiras as que lle temos que explicar, e non sempre é fácil, porque ser galegos non é ser millor nin peor que calquera, pero é ver o mundo dunha determinada maneira. E iso é o que nos fai sentir orgullosos como pobo e como comunidade que aquí o manifestamos hoxe, e así quedará para sempre nesta pedra que hoxe inauguramos. O alcalde da Cañiza, Luis Antonio Gómez Piña, destacou na súa intervención os actos celebrados no concello que preside en torno á figura de don Ramón Cabanillas, recordando expresamente a implicación persoal que mantén co Santuario da Franqueira. Eu recordo que a 3 de agosto do ano pasado mantiñamos un pequeno acto de presentación dun libro, neste caso, concretamente, As Romaxes da Franqueira, de Ramón Cabanillas, non? O que estamos aquí hoxe mencionando, que era pola súa traducción ao xaponés. Concretamente, na Corporación Municipal de Cañiza, ou no Concello do Consistorio de Cañiza, estaba presente o profesor Asaka, da Universidade de Tokio, que había feito a traducción ao xaponés. Por tanto, a incidencia que ten o que é todo relacionado ca romaxe, co Ramón Cabanillas, o que e a Franqueira, non? Estaba tamén presente o académico Paco Rey e Pitusa Cabanillas, a neta de Cabanillas, estaba tamén presente no Concello de Cañiza. Ben, eu, porque vou a ser máis breve, mostrar a miña satisfacción por a inauguración deste monolito, que está aquí hoxe presente, destacar todas as administracións que estuveron implicadas para que se poder levar a cabo esta cuestión, destacar, evidentemente, este é un acto que ten unha carga histórica, cultural, religiosa, etc., pero eu tamén quixera destacar como máximo representante de todas as veciñas e veciños da Cañiza a implicación religiosa, porque estamos nun lugar que para nós ten moitísima importancia. E eu incluso tamén o quero destacar desde un punto de vista persoal, porque eu realmente me considero un devoto da Virxen da Franqueira, así o veño dicindo e así o veño camiñando no meu día a día da miña propia vida. Concretamente, eu persoalmente pois bauticen aquí os meus dous fillos, Rocío e Pedro, que tamén está presente neste caso o párroco, o abade da Franqueira, que os bautizou. Por tanto, eu teño moito apego neste caso á Virxen da Franqueira, e sin máis, moitísimas gracias a todos. Ao remate do acto, algunhas das persoas presentes entoaron algunhas das cantigas do Camiño escritas por Ramón Cabanillas para os romeiros da Franqueira.